Vale. Nun lugar de Val do Dubra vivía un neno chamado Quixo, pero chamábalo Quixotín. Quixotín. Pois sí, Quixotín era un neno moi especial. Encantáballe ler, e sobre todo ler libros de dragóns, de fantasmas e xigantes. Con vostedes, Quixotín. Hola! Quixotín ten un amigo moi especial, pero moi burrico, porque nunca lee libros. Con vostedes, Sanchote. Hola, hola, Quique. Díxenche 1000 veces que non me chamo Quique, chámome Quixotín, vale? Quixotín. E son o neno máis valente do mundo, e máis valente de Benvibre. Fixo. Pero penso axudar a todos os que lle teñan medo aos gigantes, aos monstros, aos fantasmas. Nenos e nenas, verdade que son o máis valente? Sí! Vou presentar a outro personaxe moi importante para esta historia do Muíño de Vento. Hola, a ver, digan comigo. Fiu. Vaya aventura me espera. Non teñades medo. Vou matar a ese xigante diabólico que quere asustarvos. Pero Quixotín, que non é un xigante, senón un muíño de vento, deses que dan voltas e voltas e serven para moer. Verdade, nenos, que é un muíño? Sí! Pero que? Non te enteras, Sanchote. É un xigante diabólico que quere asustarnos e comerse aos nenos e nenas. Pero non o vai a conseguir. Verdade que é un xigante? Pero, Quixote, pero este non move os seus poderosos brazos. Verdade que sí? Esos non son brazos, son as astras que teñen todos os muíños. Loitarei contra eles e destruirei-no. Chas. Ai, como doi. Sanchote, que golpe. Xa cho dixen, Quixotín, que era un muíño de vento moi duro. Fiu. Ai, como doi. Estás sen, Sanchote, que era un xigante, pero o mago Frestón converteu nun muíño. Ese malvado. Que? O mago Frestón. Un mago malvado en Vixón, que sempre aparece para fastidiarme. Adeus, nenos. Vou ao médico. Vaya con Quixotín. Tanta imaginación. Adeus, nenos. Marcho con Quixotín. Eu penso que era un muíño ou era un xigante. Adeus, vémonos na próxima aventura que atoparedes no maravilloso libro que se chama Quixotín e Benvibre. Chao! Saíde. Tenedvos aí, chicos. Aí. A ver, saíde. Un aplauso para eles.